este evento? Que vos parece? Unha maravilla. Sí. Eu non había oído falar de vos, o sea, de Son da Aldea. Comentaron este ano, eu resido en Ourense e veño a menudo. Pero, claro, hai veces que distancio máis as vidas, pero este ano viñen moito máis e agora máis seguidito vou, fago o que teño que facer e volvo para estar co de Son da Aldea. Viñen ao ensaio a semana pasada e agora estamos aquí, encantados todos de que Cuence estuvera así cheo de xente sempre. Todo o mundo encantado de que fixeran eso en Cuence, sí. Como agradecimiento, como hai que ben pensaron na nosa aldea, o sea, verdad, Mari? Sí. Como moi agradecidos todos os que falamos, moi contentos, sí. É como volver á infancia. É o que vivimos de nenos, o sea, como unha alegría que temos dentro por volvemos ao de antes, porque iso está abandonado totalmente. Ver que hai xente que ven de fora, que desconoce, aprecia tanto e valora tanto o que temos, que igual nos non o valorábamos tanto. Es una forma de revivir la infancia o imaginar la situación que tenía cuando era un niño, porque venía aquí de veraneo. Pois o que me gusta é o ambiente que se xenera de comunidade, sobre todo a interxeneracionalidade entre as máis pequenas e as máis maiores, o feito de ir polas escenas e que as máis maiores e que digan ai, mira, eu isto recordo, e que as crianzas sexa como que lle sorprenda un montón, ese ambiente gustame moito. Bueno, é que, claro, non hai decorado que supere estes decorados naturais, non? Pareceme increíble, pero sobre todo máis alá do sitio, que é espectacular. Para min é moi impresionante que a cultura sexa da xente, non? E que afaga a xente, e que toda unha vila, unha contorna, xente de cerca, de non tan cerca, pero que quere vir aquí tamén, estea participando, actuando, non? Que todo o mundo pode actuar e contar historias, e todo o mundo ten un actor ou actriz dentro. Bueno, que eu estou xa agora, a cabeza xa me peta, porque xa penso, que eu quero traballar así sempre, non? Quero como conseguir que nos misturemos todo o mundo, porque ao final a inclusión é isa. Dende logo eu diría é posible, a transformación social é posible, que para min é moi positivo, non? Sair dun sitio onde dis é que a xente temos esa capacidade, non? Que estamos esperando que nos lo resolvan outras persoas que non sabemos quen son. Dende logo, os políticos e as políticas non son, e dis, ostra, é que hai un movimento moi potente aquí, que se moviliza moitísima xente. Isto vale para todo, porque todo é política, non politizalo, non? Pero todo é política. Entón, pareceme super inspirador e motivador nunha época dura que estamos vivindo, non? Eu creo que aquí tendes as ideas moi claras, non? Eu estive vin varios anos, polo menos 2 ou 3, en todos eles gustoume o desenvolvemento. Vexo que hai unha lingua moi depurada, iso é moi importante. Eu observei aquí pois frases, unha fraseoloxía en xebre, que cuido o idioma, que é moi rica, moi rica, moi rica. Oxalá nunca leven un premio oficial da Xunta de Galicia, porque igual perde ese candor, perde esa autenticidade e ao mellor acábase pois sendo unha festa máis, pero non esta festa tan especial, tan única e tan senlleira. Eu e o grupo que veu por primeira vez impresionados, é dicir, a forza da natureza é abrumadora, que é un escenario que, bueno, non indescriptible, vamos. Eso ainda por dicir, non é o único escenario, porque cada ano o facendes en sitios distintos. A forza da natureza é ver tanta multitud de xente, 100 e pico de persoas en cada estación, representando escenas rurales, donde se nota un traballo tan cuidado nos guións, na linguaxe, e que a improvisación que tiñan. Ben, podes dicir, é que este tema estabas no teatro, aquel neno ao mellor ten, é igual, é o conxunto, porque a participación de todos, esa é a forza que lle dá, non? Pois son moitas horas de traballo, de lectura do que vas escribindo, lees e volves ler, e se algo non che cadra porque non sona ben ou ti crees que
a persoa, o personaxe que o debería decir, pois non lle cadra ou non lle vai ben iso, pois cambias, varías. O material é inesgotable, iso é así. Confeso que moitas veces cando empezo con isto, outra vez, pois teño a mente casi en blanco, é dicir, por onde tiro, pero empezo a coller un pouco o material que teño e a pensar un pouco na aldea, en son da aldea, e empezan a salir. Hai escenas que me leva 2 días e escenas que me leva unha semana, pero salen. Iso sí, son escenas que levan horas de traballo, que decía antes, son traballadas, é un galego sinxelo, pero moi traballado, entonces levame tempo, porque hai que adecuar os escenarios, hai que adecuar os personaxes, e que sexa algo que realmente creas que o personaxe puido ter dito, que se vexa dun xeito natural. O mundo da aldea e rural non sempre se pode idealizar, pero está claro, nin é ideal, pero está claro que as nosas raíces están aí. Entonces, ir concienciando cada vez máis a xente do que temos e que eso nos axude a conservalo, porque axuda a que nos sexamos o que somos, a que nos queiramos a nos mesmos. Eu creo que ten unha moi importante labor social, sobre todo en contacto coa media, para que a xente vexa que non únicamente a xente da aldea está arando e traballando todo o día, que tamén ten unha vida máis alá de eso, e que precisamente ten que enseñar, reivindicar, facer brillar. Precisamente na nosa obra, Mocear con xeito, hai un personaxe que fai referencia a un dos personaxes dun libro que se chama Asmorga. E, bueno, basicamente é unha rapaciña que se chama Rosiña, que tivo un fillo cun cura, que despois engañou e deixou unha tirada, e non ten nada para comer, e o fillo morreulle. Entón ela cree que o rapaz sigue vivo, e que non chegou a morrer nunca. Ela, cando chega a nós, nos pregunta se eu podo ser o seu pai, máis dimo a min. Claro, as rapazas estaban falando, tal, preguntanlle sobre o rapaz, e dilles que, cando lle preguntan, oye, Rosiña, dasnos o neno? A rapaza pon unha cara de espanto e marcha correndo porque se dá conta de que, o rapaz non está vivo. Analizar este tipo de personaxes que son distintas, tal, pareceme un momento moi emotivo, moi importante tamén a nivel creativo desta edición. Creo que me quedaría, bueno, con moitos momentos, é difícil así escoller un, pero cando cantaron a canción de Ramón da Pereira decían un grupiño de señores: faiche ben anos que non volvín a escoitar esta canción e mira onde ímos a escoitar. Entón digo, pois quedaríame con ese momento, a verdade. Pois, a ver, é que son moitos momentos, está tan fresco que ainda é un pouco difícil de asimilar. Pero gustame moito a visión que gardo na miña cabeza de cando vas saindo dunha escena. Eu levaba un grupo no que iban avós, fillos e netos. E ao sair de cada escena iba o avó comentando ao neto, que era un neno moi pequeniño de 3 anos e outro máis pequeniño, mira, ves, iso facía eu, tal, e collendo amoras polas silveiras, que é algo que agora xa parece que como de outra época, e esa imaxe de 3 xeracións disfrutando do mesmo espectáculo e compartindo, que ao final é o que se trata, non? Bueno, no meu caso, digamos que continuo con un personaxe que empezou xa fai varios anos, que agora xa eu facía de criada do cura, entonces como algunha da xente que volva a vir me conocía como eso, pois xa me quedei con eso, pero digamos que vai evoluindo. Xa non son a criada do cura, porque o cura me botou, pois para outra parroquia, e claro, unha tense que buscar a vida, entonces hoxe aproveitando que había un bautizo pois aquí no pobo, pois vin coas miñas curmás a ver se atopamos un mozo guapo casadeiro, de boa familia, que puidéramos pois falar e así dar un trato con eles. Non houve sorte. Pois eu neste caso, que este ano era o meu primeiro ano sendo guía, era a irmá máis pequena. Entón, pois viñame ao recordo como miña avó me contaba que a súa irmá pequena era a que non facía nada, ela tiña que traballar un montón. Entón eu me poñía, pois, esos zapatos novos, estaba estudando en Lugo, Maxisterio, e, bueno, un poquinho me viñan esas lembranzas para crear a personaxe, e, bueno, moi ben, moi guai. Para min, Son da Aldea é a festa do rural de Galicia, é a festa
auténtica do rural de Galicia. Esa conxunción máxica entre a natureza e a xente que está facendo eso, e nós como espectadores, vamos, e nós como espectadores, eso. As relacións interxeracionais que se crean, ese vínculo que creo que é super enriquecedor tanto para os máis pequenos como para os máis maiores. Irmandade, fundamentalmente, vale? E enraizamento. Sentir, abrir os ollos, disfrutar e, sobre todo, recuperar e compartir esta cultura e esta lingua que temos, que creo que tamén é importante que mantela. Para nós, Son da Aldea é enfeitizador. Para min, o Son da Aldea é sentir. Para nós, Son da Aldea é casa. Xa vin, e agora de vello jaiteiro. E de mozo sacristán do cura aprendín o oficio de comer sin facer pan. Co tempo vou aprendendo que o que come, canta e baila non é rico nin é crejo, e o que toca ben a jaita. Corron con chamos viciños, jaiteiriño da Melín. Cando vou tocando a jaita, todas bailan tras de min. 30 anos de Canovo, outros 30 de Bocán. Agora vello jaiteiro, bandeirada sideral.